Queixo é o conto ou álbum ilustrado número 10 de, do que chamamos en Alvarellos Editora os contos Verdemar. Verdemar naceu como unha colección hai apenas 2 anos e medio, no 2018, como unha idea de crear na editorial uns libros para un público que nunca nos tiveramos dirixido, que son as máis pequenas e os máis pequenos, as primeiras lecturas da casa, non? Empezou sendo unha colección e acabou sendo xa moi pouco despois o que queremos que sexa un selo independente, distinto dentro de Alvarellos Editora, pero coa súa personalidade, coa súa promoción e coa súa vida propia, non? O meu avó e o Queixo é, como digo, o décimo álbum, o libro de a historia contada por María Reimóndez e ilustrada por Vanessa Álvarez. Desde o primeiro momento en que María nos ofreceu esta idea, hai xa un par de anos, pois nos pareceu unha historia moi atractiva que había que levala a conto e a publicar a álbum ilustrado, non? Decir que o libro acabouse de rematar, de concluíuse en pleno confinamento, pois a principios de marzo estábamos con probas de maqueta, vendo un pouco a formatos e que resultado, que factura final darlle para por fin leválo ao prelo. Tuvemos que detelo, fixemos o que puidemos durante unhas cuantas semanas, estivo detido e agora en xuño, por fin, cando se abren de algún xeito as comportas despois deste burato destes meses, pois o libro está chegando ás librerías e está iniciando o seu camiño promocional, polo que agradecemos moito que tamén desde a Flip, que queremos desde aquí mandar a todos os que nos estades escoitando e aos organizadores os nosos parabéns pola iniciativa e que esperamos que se consolide na forma que sexa e coas variantes, modificacións ou mellores que sexan nas futuras edicións, pero que é un punto que non pode ter retorno na difusión dos libros e das feiras, de outra forma de ver as feiras, non? Que tanta falta fai. O meu avó e o Queixo é un relato pois totalmente sedutor, porque mistura humor, mistura moito afecto, mistura esas relacións familiares tan peculiares que os que vivimos con avós sabemos que son distintas a todas as demais relacións familiares que un poida ter cos outros integrantes da unidade afectiva ou dese núcleo de afectos que son as familias, basicamente, non? E hai unha relación chea de humor, de afecto, e despois ese núcleo temático central que é o amor polo queixo, non? A gastronomía, non? A veces esas cousas tan pequenas e tan grandes ao mesmo tempo que poden unir a dúas persoas tan distantes como un avó e unha neta, como este caso, non? Entón, a historia nos pareceu moi suxestiva, moi atractiva, da que poderán gozar as pequenos da casa e os máis e os adultos, como gozamos dela. Despois, ten a parte ilustrativa, a parte de ilustracións, que é moi original. A suxerencia de María Reimóndez, contactamos con Vanessa Álvarez, unha artista especializada na arte urbana. De feito, as ilustracións, como veredes cando, bueno, nas imaxes que poderedes ver en estes minutos ou os que vos atopedes co conto xa co álbum nas mans, Vanessa Álvarez aplica a técnica do stencil, que chaman os americanos a este tipo de grafitis, non? Trata as imaxes dunha maneira como se poderían decorar a veces os muros das cidades, non? Como aparecen a veces esos rostros tratados dunha maneira moi especial por ela, non? É dicir, por último, que dentro deses protagonistas que van aparecendo, deses avós e avoas que van aflorando, abollando ao longo das páxinas, pois hai personaxes reais, porque quixo tamén a ilustradora que aparecesen as avoas e avós de autora, da ilustradora e do propio editor. Entonces, por aí polo libro, e ao final aparece un listado real deses nomes, pois cobran un aire de ficción e volven a estar cándanos esos avós e avoas cos que compartimos tantas cousas todos durante tantos anos da nosa infancia e xuventude. Entón, polo tanto, celebrar que estes días que está chegando ás lectoras e lectores este conto e que se suma aos outros 9 que xa estén desde hai 2 anos circulando polas mans e as casas e as bibliotecas de todas vós e de todos vós, pois darlle os parabéns á autora e á ilustradora, porque é unha honra telas con nós en Alvarellos Editora, en Verdemar, nesta singradura que empeza este xuño e que queremos que sexa moi frutífera, moi longa e que chegue a moitas nenas e nenos e a moitos maiores tamén ás súas casas.